O Concello de Valga gozou este xoves dunha xornada festiva no que os máis pequenos, e tamén os máis maiores, recibiron os Reis Magos do Oriente. O acto tivo lugar diante do edificio do Belén Artesanal de Valga, unha recreación do nacemento de Xesús que está preto de pechar as súas portas neste Nadal. O Belén de Valga volveu ser un dos maiores reclamos na vila e tamén en toda a contorna durante estas datas festivas. Como todos os anos, miles de persoas de diferentes puntos de Galicia e incluso doutras comunidades autónomas se achegaron a gozar deste Belén creado a man por 33 veciños de Valga. Os visitantes que entran por primeira vez quedan completamente abrallados ao ver que o Belén mestura pezas antigas e tradicionais con temas actuais. E os que repiten ano tras ano o fan coa ilusión de ver as novidades coa que os creadores os sorprenden cada ano. Este ano, entre as novidades, os visitantes escollen dous temas por riba de todo: a guerra de Ucraína pola súa dureza e o enterro de Isabel II, unha gran construción do Big Ben e da Abadía de Londres mentres os soldados ingleses portan o féretro da raíña. Tampouco falta o espazo dedicado para os propios veciños de Valga. De feito, algúns dos visitantes de apenas 10 anos de idade falaba con ilusión de como viña ver a figura da súa bisaboa. Para todos aqueles que queiran gozar do Belén de Valga, aínda o poden facer, porque o Belén estará aberto ata o vindeiro domingo 8 de xaneiro.